Seguro que últimamente oíron falar moito das chamadas terras raras polo interese dos Estados Unidos en explotar estes minerais na Ucraína. Pois ben, en Galicia temos unha empresa que extrae estas materias primas, uns elementos químicos que son o novo tesouro da industria mundial. Esta é a única empresa de Galicia que procesa terras raras. Van agochadas nas toneladas de area que cada día pasan por estas máquinas. Obtemos un preconcentrado con terras raras de aproximadamente 30 toneladas ao ano. As terras raras son elementos químicos presentes en determinados minerais. Ata hai unhas décadas non tiñan especial valor. Son imprescindibles para cualquier circuito electrónico, por eso están tan de moda. Hai estudos que indican que unha ampla zona de Galicia podería conter terras raras, pero apenas se fixeron investigacións. Os xeólogos falamos sempre dunha banda de rochas que vai desde Malpica ata a zona de Vigo e chega realmente a Tatuí, que teñen posibilidades claras de ter esas terras raras. O punto máis emblemático e máis claro é o Monte Caliñeiro, entre Gondomar e Vigo.